Volvo sempre a aquela mañá de xaneiro e estampo o coche contra o farol da universidade. Mido, matemática, cal é a velocidade precisa para destrozar o parabrisas, para que saia o líquido de frenos do radiador tentando refriar o motor destrozado, para que cando menos o cinturón de seguridade se me crave no pescozo e faga ferida e cicatrice e sangue. Volvo sempre a aquel día. Como a quen dá con esa rabuñada nova no coche, na defensa dereita de atrás, cando a luz de freo tamén brillante, negra, escura, e sabes que ti non a fixeches ti, eu, que despois de cada accidente fago reconto de danos. Reduzo o espazo de frenada, eu que son lenta para todo e meto sempre o freo de man e son lenta, porque eu podo arrastrarme desde a furna máis escura, pero non esquivar esa columna aparcando. E así, lenta, co freo de man metido, decateime de que ás veces, cando estou soa, rezo por ti. Non é rezar exactamente, senón máis ben unha forma de ver polo resto que me ensinaron de nena. Pido, por exemplo, que non che actualice o WhatsApp, que se che esgote o espazo de almacenamento interno do dispositivo móvil, que polas mañás as ventás do coche se che empanen tanto que non poidas arrancar. Pido, sobre todo, que vaias cortar as uñas dos pés. Cortes tamén o padrastro. E sangres. Cousas pequenas, diminutas, ínfimas, que non poidas poñer en relación comigo, pero te maten. Estamos chegando ao final.